Boiro rende homenaxe ao mexillón coa nova rotonda situada na Avenida da Constitución. A obra do escultor Tucho Abalo chámase O Corazón da Ría. O Concello de Boiro inaugurou o venres pola noite a nova glorieta situada na Avenida da Constitución, preto do cruce no que se une esta rúa coa Salvador Allende. Con esta obra, o goberno local quere facerlle un homenaxe ao produto estrela da Ría de Arousa e do municipio, o mexillón. O creador do traballo que preside a glorieta, Tucho Abalo, afondou no proceso e no nacemento da idea que executou e que se deu a coñecer o venres. Gracias de corazón aos que participaron activamente na recollida do lixo, porque foi unha acción de limpeza, pois bueno, que nace do pueblo para o pueblo. Esta obra pois quere un pouco poñer darlle un reconocemento ao mexillón, sendo eu tamén do Cabo da Cruz, sempre quixen facer unha obra que honrara o mexillón, que é un pouco o pulmón, parte do pulmón económico da nosa ría, e ao final é un punto moi importante, non? Agradecer a todos os que fixeron que esta obra fora posible, tamén ao alcalde, ao xuntamento, aos que participaron, a Protección Civil, a todos os que colaboraron na obra. Obra que o propio autor definiu como medioambiental. A min a acción de limpeza, pois, xa con eso pois, teño moito que agradecer, que eu din o mellor de min para que esta obra estuera á altura do mexillón e da cultura de Boiro, e que sirva de referente como arte medioambiental, e que podades sentirvos orgullosos dela e do pueblo, non? Ademais, recordou que esta obra escultórica, nomeada como O Corazón da Ría, está realizada a base de ferro e de materiais reciclados. Está formada por 16 elementos individuais en forma de cuncha de mexillón, formando unha gran flor. A peza central son dous mexillóns fusionados en forma de corazón e simbolizando unha letra B. O alcalde boirense, José Ramón Romero, apuntou que o conxunto engloba 3 piares que os definen como pobo, coa B de Boiro, o amor pola terra co corazón e o mexillón, motor económico e cultural da ría. Representa unha forma de vida, unha tradición transmitida de xeración en xeración, o traballo de tantas familias que construíron co seu traballo diario a prosperidade e identidade do noso pobo. Con esta pequena homenaxe feita a esta escultura, é o que queremos reflexar é o traballo de madrugadas no mar, de sacrificio e innovación e tamén do compromiso con o noso entorno. Esta peza reúne moito disto, pois, ademais da representación artística, está feita con residuos recollidos das nosas praias durante xornadas de traballo voluntario, como ben nos explicaba o seu autor. Romero recordou a importancia do mar para Boiro, aínda que sinalou que na actualidade o sector non está a pasar polo seu mellor momento. Por iso queremos tamén facer esta reivindicación pública de que debemos coidar o mar, pois é o noso principal sustento. Esta obra convídanos a mirar cara ao futuro, un futuro no que debemos apostar pola innovación, pola formación, pola calidade, especialmente pola defensa dos nosos recursos mariños, para que o mar siga a ser o noso motor de desenvolvemento económico de Boiro e de outros municipios costeiros. Só me queda agradecer, unha vez máis, ao autor desta obra e a todos vós que hoxe estades aquí, porque estou seguro de que o mar e o sector bateeiro representa para nós o mesmo que para nós. Esta nova glorieta é o resultado dunha obra de humanización e mellora da seguridade viaria nun tramo da Avenida da Constitución. Construíronse tamén beirarrúas e carril bici nunha zona de gran tránsito peonil.